¿Sabías que puedes blanquear tus dientes con tan solo fresas y bicarbonato? Cortamos 4 fresas, esmagámolas ben co garfo e botámoslle una cucharadita de bicarbonato. Moitos estaránse a preguntar que tipo de sobremesa imos facer, pero o certo é que este tan son dos remedios caseiros que prometen branquear os nosos dentes. Vas a coger tu cepillo de dientes y vas a sumergirlo en la mezcla y te lo vas a pasar. Es como me quedan mis dientes. Pero hai moitos máis, como cepillar os dentes con carbón activado, pasarlles un borrador máxico ou colocar unhas tiras de cor violeta durante uns 30 minutos. Quita. Mira, ese diente. Hai quen tira tamén de lima para modificar a forma dos seus dentes ou mesmo quen cambiou o dentífrico polo oil pulling, que igual lles pode parecer cousa de outro mundo, pero é un elixir con aceites vexetais que promete mellorar a nosa saúde bucal. Pero atreveríamonos a probar algunha destas tendencias? Publicidad pura y dura. No creo nada de esto. No, yo prefiero, en vez de TikTok, prefiero ir al especialista. Una amiga mía se las acaba de comprar y vio un resultado muy bueno, pero yo no me atrevería a mí. Eu opino ben, cada un que faga o que queira. Para fiéis ou escépticos, o certo é que as redes sociais inundáronse de vídeos virais que prometen regalarnos o sorriso ou mesmo a mandíbula perfecta. Pero canto de seguro é sumarse a estas modas de hixiene bucodental? A ver, coidadiño con estas bromas que logo lamentamos e logo a factura do dentista non é precisamente barata, querido Héctor. Claro, é que bromear con outras cousas aínda, pero bromear co tema dos dentes, que logo imos o dentista e a factura é o que é, porque as cousas destas do todos os dentes sempre son moi caras, así que ollo con todo isto, non imos poñer en risco a nosa saúde bucodental con estas cousas que vemos por internet e que hoxe temos a mesa cheiña de cousas destas tolas que se venden por internet. A ver, imos a desmontar cousiñas que vemos por aí, comezando, imos a empezar, se che parece, Héctor, polos branqueadores dentais, non? Que nos prometen ter uns dentes brancos, non? E hai remedios de todo tipo para isto. Mira, remedios de todo tipo con este tema dos branqueamentos dental. De feito, xa veíamos no vídeo esa muller que decía que esmagabas unhas fresas e botabas bicarbonato, bueno, é que realmente decía que branqueaban e non branqueaban. Empezamos, se che parece, por esa parte de aí, porque temos nesta esquina estas luces, que isto xa, claro, a ver, unha cousa deslumbra, que ten estas luceciñas e que o que di é que ti metes isto na boca e que as luces o que van facer, tendo aí un rato na boca, o que van facer é cambiarche a cor dos dentes, que che van blanquear. Bueno, isto ten a mesma utilidade que se colles a luz do teléfono móvil, a linterna e a pos nos dentes. Se hai outro apagamento, sírveche na casa, sí, ¿no? Igual para buscar a radio para ir encendela. O sea, realmente isto non funciona. Non che vai facer mal, pero vamos, que é unha fantasía de carnaval que non vai funcionar. Vale, máis logo, cousiñas. Claro, temos por aí as tiras e a pasta. Branqueadoras. Esas tiras branqueadoras que están moi de moda, igual que esta pasta de dentes. É dicir, unha pasta de dentes que é de cor violeta, igual que estas tiras, que o que din é que despegas de aquí, pégalo nos dentes, tes aí nun rato pegadiño e que vai cambiar a cor. Igual que esta pasta de dentes que lle chaman V34, que é o cor que utilizan sempre, e que cando apretas, pois o que sale é un cor moradiño. Isto realmente non vai funcionar, pero parece que sí. É dicir, funciona por efecto óptico. Ti, claro, cando pegas a cor morada e a cor amarela, neutralízanse. Entón, cando ti tes, por exemplo, os dentes un pouco amarelos e empregas algo morado, vai dar ese efecto óptico de que blanqueou e que realmente vaise ver máis blanco, pero en canto bebes ou comes algo, o efecto óptico desaparece. A cor dos dentes non está no que vemos de feito da parte da fora, senón que está nunha parte interna que se chama dentina, é dicir, na parte interna é onde está esa cor do dente. Entón, con isto, realmente, o único que vai afectar é na parte externa, o que sería no propio esmalte, e realmente, pois non, como moito, poden acabar limpando algunha pequeniña mancha que teñamos por aí, pero non vai afectar a parte interna do dente, que é onde sí está esa cor. Temos o exemplo do bicarbonato tamén, que decíamos que é moi habitual empregar ese bicarbonato para... Enxuagues de bicarbonato, Enxuagues de bicarbonato. Isto escoiteino moito, Coller o bicarbonato, témolo por aquí. Tela, Coller bicarbonato, botalo en auga, facer unha pasta e facer pasta de dentes na casa a base de bicarbonato e auga. É dicir, crear así, parece que aquí xa Villanueva creando algo para limpar na casa. Non é tremendo,
Pero ti preparas esta pasta e logo co cepillo de dentes móllalo ben e colles este bicarbonato mezclado en auga ou en auga oxigenada incluso e con isto fregar nos dentes. Ai, Dios mío, pero iso rematase en dentes, non? Aí está, claro, realmente cando facemos nun momento puntual coller este bicarbonato e fregar os dentes con el, claro, é certo que van branquear algo, pero a parte negativa é que sí, branquean, pero estás cargando o esmalte dos dentes, toda esta parte externa está la que estás cargándote o esmalte, e ademais o esmalte non é reversible, unha vez que estropeache o esmalte non se pode arreglar e realmente van branquear, pero ao coste de quedarche sin o dente, así que nada recomendable. Ollo con estes remedios. A ver, as ortodoncias invisibles, imos a polas a exame, porque moita xente non para fusir dos brackets, pois opta por esta opción. Claro, de que prezo estamos falando? Pois mira, un tratamento de ortodoncia invisible vai variar entre os 2.000, 2.500 e os 5.000 euros. Vai depender do noso estado dos dentes, non é o mesmo que teñamos máis apiñados ou menos apiñados. Claro, si é certo que van funcionar, as ortodoncias invisibles funcionan, hai que facer un estudo previo da boca, unha reconstrucción en 3D, ir poñendo esas férulas que vamos cambiando e vamos correxindo a postura dos dentes. Pero é que isto, o problema é que en internet estánse vendendo unhos correctores que realmente non, ou seja, non hai un estudo previo da boca, o que che din é, mándanos unha foto da túa boca, o sea, que ti fagas unha foto, vagas un selfie dos dentes e con ese selfie dos dentes eles envíen unhas férulas. Pancho corrector, claro, ademais incluso prometen resultados en 3 meses. As persoas que empregaron ortodoncias invisibles saben perfectamente que sí que se corrixen, pero o tratamento pode levar 8, 10, 12 meses ou máis, dependendo dese estado da boca. Así que se vemos algo moi barato, moi sinxelo, con resultados increíbles e a un prezo de 300 euros, vamos a sospeitar. Puxamos porque saben o que di Héctor, que o tratamento normal pode chegar a dos 5.000 dixeches entre os casos 2.500 e os 5.000 euros nos casos máis complicados e máis prolongados. Pois fíxense vostedes. Claro, o problema ademais é que nos van desalinear os nosos dentes, van complicar máis a nosa mordida, logo imos perder unha boa dentadura que igual temos e vanse desalinear e logo xa vamos perder a mordida que tiñamos. Bueno, e outra moda que me preocupa, que xa me dirás ti se o fai moita xente ou non, é o limado dental. Que é isto, Héctor? Pois mira, hai algo tan tolo como se, por exemplo, eu teño complexo porque os meus caninos son moi afilados e pareceme que non me quedan ben estéticamente ou que cando fago este xesto, pois hai un dente aí que parece que roza con outro, colles unha lima de unllas, tal cual, e dalle aí no dente, empezas a fregar no dente hasta que deixalo limado á altura que ti queres. Ou, por exemplo, dous dentes que están aí un poquinho apiñados, o que fase directamente meter unha lima entre os dentes e rillar neles hasta que realmente quedan ben colocados. Hai unha parte de tratamento que sí que os dentistas ás veces fan cunha pequena lima, de xeito moi controlado, poden limar ata certo punto algunhas cousiñas que tiñamos na boca, pero nun tratamento profesional é ben feito e ata certo punto. Se ti o fas na casa, o que decimos, vas cargar o esmalte e cando cargas o esmalte ocorre o seguinte problema, que ti, ao cargarte o esmalte, deixas desprotexido totalmente o dente e empeza a temida caries, porque empezan a quedar oquiños por onde colarse, aí vemos perfectamente como se vai colando porque cargámonos o esmalte, empezan as caries, a perda de pezas e os implantes que son moi caros. Que son moi caros. Bueno, e que isto do oil pulling, Héctor? Pois mira, eso outra tolería nova destas de internet que o que consiste, claro, realmente aquí mal non nos vai facer, isto ven na medicina ayurvédica da India. Que debe ser moi viral, non? Claro, moi viral, o que consiste en coller unha cullerada de aceite, generalmente de coco, e coller esa cullerada de aceite de coco, metela para dentro e enxaugar a boca con aceite, casi pensado, moi atractivo non parece. Pero por qué? Porque mira, estos son algúns deses vídeos que están circulando con xente dicindo que fan iso e que funciona. Pero a pregunta é, funciona para qué, Héctor? Para nada, porque eles o que din é que meter esta cullerada de aceite e enxaugar a boca con aceite o que vai facer é que si antibacteriano, que elimina placa, que vas ter mellor alento, para nada. Isto non che vai facer mal, pero tampouco che vai facer ningún ben. E o problema é cando empregamos este tipo de técnicas pensando que estamos mellorando a nosa higiene bucodental e apartamos outras que realmente si funcionan, como é o cepillado dental. Bueno, seguimos repasando modas tolas, Esta fascíname. Exercitadores de mandíbula, Héctor.
temos de todo, producción, ten aquí xoxe de Temos todo. un exercitador de Temos un mandíbula. exercitador de Ai, a mandíbula. ver, como é dicir, ti colles isto, da cor que prefiras, negra ou branca, pero o resultado é o mesmo esta branca, bueno, que non sei, nada. compañeros de realización, se preferidos unha a outra. Coño as dúas, É vale. dicir, ti colles isto, mételo na como boca, estás como se fora un chicle, estás Ajá. rillando nel, poñes unha de cada Todo lado. mete la boca, non? Sí, sí. Compañeras de producción, sí, non? Vale. Ajá. Metes na boca, estás aí rillando nela. Todo se fora un chicle. Qué dolor, ¿eh? Ajá, todo el tiempo. Todo o día dándolle aí nos dentes e movendo, Como a dromedarios. masticando isto todo o día, claro. Esto cansinísimo. Ademais, ademais Non podo máis. é que tampouco non ten ningunha utilidade. Notaste Ai, coa por Dios. mandíbula mellor, máis forte, máis traballada, non para nada. Pois isto realmente o que din é que masticando nesto, que estando un rato aquí masticando neste branco ou negro, véndenos de cores tamén, todo tipo. Poder rematar ca mandíbula, o que sei, dun bávaro, non? Así Claro, de o que din é que vas fortalecida. facer unha masculinización facial, é dicir, conseguir que os músculos da túa mandíbula estean máis duros, porque estás aquí todo o día masticando nesto, pódelo sustituir por un chicle, porque ao final é o mesmo estar todo o día masticando nestas dúas cousas e que consigues desenrolar máis os músculos da cara e que ter unha cara máis masculina, máis... Mira, Vale. non sirve para Non- nada. non tire E gos ademais, cartos, o problema vale. que ten ademais é que estar todo o día facendo presión nos dentes, pois pode acabar perxudicando as nosas encías. Así que, nada, outra Nada, destas outra tolas desbotar. que non hai vale, que comprar. metémonos atentos na casa no universo das pastas de dentes, porque aquí, claro, chegamos ao supermercado e hai de todo. Entón, imos por partes. Cal funciona e cal non? Non temos, por exemplo, aí viamos as con flúor. Merecen a pena? Pois son as mellores. O sea, realmente, se temos unha boca sana, que non ten placa, que non xinxivite, que non nos sangran as encías, que temos unha boca, en principio, sana e normal, son a mellor elección que podemos elexir. Por qué? Porque o flúor sí demostrou que pode actuar na nosa boca. Non só os nenos, porque sí que estamos moi acostumbrados a que os nenos teñan enxuagues con flúor, aqueles vasiños de flúor que se daban antes nos colexios e demais. Realmente o flúor sí demostrou esas propiedades de fortalecer os nosos dentes, é dicir, rexeneran e fan que os nosos dentes estean máis fortes e tamén eliminan un pouquiño de E as placa. branqueadoras, Héctor? As branqueadoras que atopamos no supermercado non son como estas tolerías que vemos por internet de meter bicarbonato, etc. Si é certo que podemos empregalas de xeito puntual, non van branquear os dentes, porque como decíamos, o dente está na parte, o color está na parte interna do dente, pero que sí que poden eliminar algunha pequena mancha pois de tabaco, ou de café, ou de viño, sí poden limpar un pouquiño, así que, bueno, podémola de vez en cando empregar. E as naturais que están agora moi de moda, Héctor? As pastas de dentes naturais, a base de ervas, etc., están moi de moda en xentes que queren escapar un pouquiño dos químicos porque o flúor non lles gusta. Entón, bueno, eu prefiro a herbal, a natural, que non ten flúor. Podes empregar, non é mala, pero estamos perdendo esa parte positiva e interesante do flúor que si nos interesa. Eso sí, cando merquemos unha con flúor, hai que mirar que teña polo menos 1000 partes por millón. Vai ver no envase que pon 1000 ppm. Bueno, pois 1000 ou 1200 ou 1400. Se por debaixo de 1000 non é suficiente e non vai facer nada. Héctor, como nos temos que cepillar ben os dentes? Porque, a ver, o primeiro erro que ti algunha vez aquí nos dixeches é que pomos demasiada pasta no cepillo. Pois sí, mira, temos por aquí un cepillo de dentes, imos explicalo porque, claro, moitas veces o que collemos vemos toda a superficie do cepillo e o que fai moita xente é como nos anuncios de televisión das pastas de dentes, que Ras, a todo. tira enteira, encheran tira enteira do cepillo de lado a lado. Aquí o que hai que facer non encher a tira enteira, senón botar máis ou menos do tamaño dun garabanzo. Collemos de medida un garabanzo, pois é suficiente un garabanzo ou un guisante un pouquiño grande e poñer no medio esa boliña, non fai falta. Ás veces pensamos que necesitamos moita cantidade de espuma, canta máis espuma na boca mellor porque máis está limpando. Para nada. Cun poñer unha boliña no medio sería suficiente e logo, eso sí, o importante é repasar ben todos os dentes, Vale. por dentro e por fora, Por porque dentro moitas tamén. veces limpamos solamente esta parte de fora, pero tamén a parte de dentro tamén hai que limpala, hai que ir sempre á parte interna dos dentes. Por suposto, a superficie de mastigación tamén hai que darlle. E como limpamos os dentes? Pois mira, o ideal sería empezar de arriba para baixo, dende encía ata a corona, dende encía para baixo, e parte de baixo igual, de baixo para arriba. O sea, de Ou abaixo senón- para arriba, non en círculos, de abaixo para arriba. Claro, de abaixo para arriba. Ou podemos facer un pequeno movimento vibratorio e logo hacia fora.
Eso sí, o mesmo, o experimento vibratorio é para fora, sempre de arriba hacia baixo, non de baixo hacia arriba. E logo na parte de baixo exactamente igual, da encía hacia fora. É importante tamén esta superficie toda que temos por aquí das muelas, tamén hai que darlle ben. Hai moitos cepillos de dentes que teñen na parte interna, ves que teñen como unha superficie rugosa. Sí. Isto non é decoración. Ah, non. Isto é para limpar a lingua. Anda, que me Para dis? limpar a lingua. Imos ver que hai moitos que teñen, por un lado sabemos que teñen as cerdas, como xa coñecemos, Sí. pero por outro vemos que ten así como unha Pero a superficie lingua rugosa. limpa coas propias cerdas, mal. O problema é que as cerdas son moi duras para limpar a lingua. É dicir, Anda. para os dentes están ben, porque son elementos duros, pero se empregamos estas mismas cerdas para limpar a nosa lingua, podemos estar danando a mucosa. Así que esta parte externa de fora, que adoita ser rugosa, é para que limpemos a nosa lingua. Non fai falta botar pasta, simplemente para limpar a lingua con esa parte, botámola para fora e dámoslle de atrás para diante e axuda a eliminar moitas veces esa capa branquecina que a veces se pon sobre a lingua. O que aprendo con Héctor cada vez que ven, vaya masterclass de cuidado bucal. Hai que Grazas, dedicarlles querido Héctor. tempo e logo aforrámolo no dentista tamén. No, sen dúbida ninguna. Grazas, compañeiro.